Este sábado, as rúas do casco vello de Chantada e o contorno do Cantón serán escenario para o espectáculo Pachamamá. Música, danza e lume mesturaránse a partir das 10:30 da noite a cargo da compañía Troll Animación. Unha noite con propostas culturais na Vila do Asma coa programación de Cultura no Camiño, que xa ten achegado nos últimos meses varias actuacións. Trátase da axenda cultural impulsada por Turismo de Galicia e Agadic, na que a Xunta conta coa colaboración dos concellos para a dinamización cultural das localidades polas que discorren as diferentes rutas xacobeas.